El Bloque Nacionalista Galego de Porriño convocó una rueda de prensa en la sede del partido para presentar públicamente el programa electoral. Pero antes, el candidato del BNG a la alcaldía de Porriño, Raúl Francés, quiso echar la vista atrás y recordar lo que pasó en los últimos años en la política municipal. Hay 4 anos, o Bloque Nacionalista Galego, por primeira vez na historia da política do Porriño, foi a forza máis votada. Como tal, entramos como grupo municipal no concello, como forza máis votada, e como forza máis votada saímos elexidos goberno, o sea, eu saín elexido alcalde, e mantivemos a alcaldía ata o ano 2010, en marzo, en febreiro, donde unha coalición de grupos que en teoría estaban totalmente enfrentados, pois fixo unha moción de censura. Unha moción de censura auspiciada polo presidente da Diputación, o señor Louzán, que se tiña distinguido por recortar toda clase de axudas ao Concello do Porriño mentre eu estive de alcalde, e que ademais sigue dicindo por aí que el entende que deben gobernar as listas máis votadas. No Porriño, desde logo, debe ser unha excepción para él, porque a lista máis votada era nosa. Raúl Francés, acompañado del número 2, Xosé Ramón Paz, y la número 3, Mónica Bugarín, habló de su candidatura como una lista renovada, joven, pero con experiencia. Levamos unha lista a que se produciron moitas incorporacións de xente, sobre todo de todas as parroquias, e dos tramos de idade que demostran que o BNG ten no vecindario pois moito atractivo e que a xente comparte o proxecto e ademais está disposta tamén a entrar na lista e defender o proxecto xa con nomes, apelidos e con cara nos cartéis, non? Para nós iso é unha satisfacción e ademais esta incorporación de xente nova dá todas as garantías de que o BNG ten moitos anos por diante, moito futuro na política do Porriño. En cuanto al tema y razón principal de esta rueda de prensa, el programa electoral, Francés explica que este se centra en los tiempos de crisis que vivimos y por ello buscan salir a través de políticas de empleo y servicios sociales. Así, para el BNG, sus 6 años y medio al frente del gobierno local les avalan. No se creemos que non son unhas eleccións para falar moito de asfalto, moito de formigón, sino que son unhas eleccións para falar de políticas de emprego, de políticas sociais e de servicios públicos, porque son, en definitiva, os tres pilares sobre os que se ten que basear unha política de actuación firme e efectiva contra esta situación que están vivindo moitísimas familias do Concello do Porriño, e sobre todo moitísimas familias neste momento, nos que están todos na familia en situación de paro, e agora xa empeza a estar todos en situación de paro e ademais sin ningún tipo de prestación pública por la situación de paro. Además de empleo, el BNG apuesta por una mejor relación entre los vecinos y el concello. Para ello, dentro del programa incluyen la creación de una oficina de atención vecinal. O concello neste momento ten que ser un aliado, ¿no? E ten que resolver dúbidas. A veces hai que intentar, si non se pode axudar, si guiar, si non podemos resolver directamente, si guiar hacia outras administracións que teñen as competencias, non, para poder axudar a estas familias. Creo que eso é un punto moi importante. Logo, parece que sempre se centra todo aquí, non, no concello. Entonces, eu creo que as parroquias tamén son importantes e tamén é necesario levar aí, facilitarlle a xente, que moitas veces parece que é un pouco reacia, non, a entrar no concello. El BNG de Porriño cree en sus posibilidades de alcanzar el próximo 22 de maio la alcaldía.